Bo día, benvidos, benvidas á presentación da revista, alumnos, alumnas, colaboradores, compañeiros, tamén ex-compañeiros, María José, María, Aurora, gracias por estar aquí. O número 4 da revista Entre Pontes recolle os traballos realizados nas aulas e tamén fora das aulas durante o pasado curso 2012-2013. Entre as súas páxinas podemos atopar unha extensa reportaxe froito das indagacións dun grupo de alumnas para descubrir que consecuencias podería ter a implantación dunha mina en Galicia, dunha mina de ouro. Ata unha entrevista coa investigadora Aurora Marco, a cal nos honra hoxe aquí coa súa presenza. Aquí se chegou un grupo de cuarto para ampliar os seus coñecementos sobre a historia de Galicia, concretamente no papel da muller na guerrilla antifranquista. Ademais, diversos artigos e traballos do alumnado, así como algunhas colaboracións tanto do profesorado como de antigos alumnos e persoas achegadas, completan este número que presentamos hoxe aquí. A pesar do clima de descontento e desánimo, de horas baixas nas que vive a educación, neste momento, ao contemplar os traballos que contén a revista, creo que hai lugar para o optimismo. Cada unha das reportaxes, entrevistas, artigos están feitos e artellados con un material que non é posible atopar nas leis de educación, por moi boas ou por moi malas que queiran ser, e que non é outro que a motivación e a ilusión por querer aprender e por querer enseñar. Todas as alumnas e os alumnos que nos presentades aquí os traballos publicados, realizasedes un esforzo moi importante que non sería posible se en vos non aniñara a semente de querer aprender. Esa semente é a que nos vai a dar toda a proyección posterior do traballo e crecimiento personal. Tampouco sería posible se non contarades con as profesoras e con os profesores que quixeran trascender as paredes das aulas para o exercicio da súa profesión. E, desde logo, os traballos quedarían moi mermados sin a generosa colaboración de profesionais dos diferentes ámbitos que investigades, que, como Aurora ou Carmen Varela, non dubidaron en compartir con nós un tempo que sabemos moi valioso de xeito altruísta. Entón, todo isto, todas estas persoas, confabulamos para que hoxe aquí podamos ser optimistas cara ao futuro da educación, desde o meu punto de vista. Animamos, pois, desde aquí, a que lle prestedes atención a esa sementiña de querer aprender, que leades, que vos formedes, que profundicedes en aqueles temas que máis vos gustan, pois así poderedes non só apreciar a cultura na que vivides, sino axudar a mellorala. Vale? Nada máis, dou paso xa a María. María traballou no proxecto de Corpoesto e vai a contar un pouquinho tamén a súa experiencia neste proxecto. Como dixo Chezo, vou vos contar máis ou menos como fixamos este traballo. Simplemente, cando empezamos este proxecto, o ano pasado, o grupo de traballo estaba formado por 2 rapazas de cuarto, Ana e Nerea, e 3 de primeiro de bacharelato, que somos Sara, Alba máis eu, e xunto coas profesoras de Física e Química, Loli e Ángeles. O primeiro a facer foi o traballo de investigación, ler moito, estar sempre pendentes das últimas novas, xa que este problema tiña unha gran polémica neste momento. Despois deste traballo, empezamos a preparar a nosa futura entrevista con Carmen Varela. Despois de elaborar unha serie de preguntas, realizamos esta entrevista a través de Skype. Carmen Varela foi moi atenta e amable, e a pesar do nerviosos que estábamos no primeiro momento, fixo que a entrevista fora moi amena e enriquecedora para nós. Por último, transcribimos toda a entrevista e incorporámosla ao noso traballo para acabar de darlle forma á reportaxe. Personalmente considero que foi unha experiencia nova e moi interesante, especialmente a hora de recadar información, e sobre todo creo que coincido cos miñas compañeiras ao dicir que o máis positivo foi poder realizar a nós mesmas a entrevista que aspecto. Agora simplemente dicir que despois de todos os movimentos en contra deste intento de levantar unha explotación mineira de ouro en Corcoesto, preto de Carballo, na actualidade este proxecto está en principio paralizado. Ainda temos que mirar o que vai pasar no futuro.
palabra a María José, a Xefa de Estudios. Bueno, bo día a todos e a todas. É para min un honor como persoa e tamén como representante do equipo directivo estar aquí compartindo con todos vós a presentación deste novo número da revista Entre Pontes do IES Campus San Alberto. Revista que fai o número 17 desde o inicio da súa andadura. 17 anos dunha publicación co que isto implica de esforzo, de traballo para a comunidade educativa ligada a este proxecto. Porque unha publicación, a letra impresa, sempre ten algo de milagre, de unificadora de desexos, vontades e realizacións. Porque sempre existe primeiro un soño e logo o traballo das persoas que convirten esos soños en realidade. Existimos como centro ante os ollos do mundo inteiro mediante unha publicación que nos fai visibles. Eu levo neste centro só 6 cursos. Como membro do seu claustro, fun testemunha silenciosa fai 5 anos de como esta revista no seu formato impreso estivo a punto de desaparecer. Foi a profesora presente, aquí, María José Lorenzo, a súa actual directora, quen se fixo cargo dela dándolle un novo rumbo. Se anteriormente constituía unha especie de anuario do instituto, pasou a ter unha dimensión pedagóxica, integrando o traballo conxunto de profesores e alumnos. Innovación pedagóxica semellante a aquela, a mí me recordou, que no ano 1923 fixo nacer en Galicia o Seminario de Estudos Galegos en Santiago de Compostela, no que se elaborou o primeiro proxecto de Estatuto de Autonomía para Galicia, e do que surdiron tantos e maravillosos traballos. Seminario dirixido polo profesor don Armando Cotarelli Valledor, sobre que eu elaborei a miña tese de licenciatura, guiada por un dos membros daquel seminario, o profesor don Ramón Martínez López, natural da veciña vila de Boiro. Profesores, alumnos, colaboradores foráneos cun claro compromiso coa realidade do noso país e do noso tempo. Mirador do que sucede dentro e fora das aulas. Chegou o recoñecemento público. Esta revista se acumula varios e sobranceiros premios, dos que o máis destacado é o conseguido no curso 2011-12, concedido polo País dos Estudantes como mellor revista escolar de toda España. Insisto, existimos de cara ao mundo polo milagre da letra impresa. Os medios de comunicación tamén se fixeron eco da nosa existencia. Eduga, a Revista Galega do Ensino, Cuadernos de Pedagogía, El País, La Voz de Galicia, e un longo etcétera. Entre Pontes, puxenme a pensar o porqué esta revista leva este nome. Cecais se xa debido, pensei, a denominación latina daquela Mansio, lugar para descansar os viaxeiros e cambiar os animais de tiro, que aparece no itinerario de Antonino, denominada a Dúos Pontes, aínda hoxe de difícil localización, ou simplemente porque esta vila está atravesada polos ríos Tambre e Traba, sobre os que existe cada súa ponte. Pero quero pensar no que máis aló do que a palabra ten en sí, do que arrastra como símbolo e como metáfora. Entre pontes, entre a realidade e o percibido como máis necesario, como máis inmediato, para dar a coñecer, para escullar. Entre pontes, entre os lectores e os que escribimos e colaboramos nela. Entre pontes, entre o profesorado e o alumno, e o alumnado, froito da comunicación, dos intentos de achegamento entre os que en realidade somos só un. Facer realidade a transmisión do coñecemento, a indagación e a apertura de novos vieiros que abren novas portas cara ao futuro. Ao fin e ao cabo, esa é a nosa misión, propagar o coñecemento adquirido de séculos atrás, de experiencias vividos por outros que traballaron e nos deron as armas e a luz para comprender un pouco mellor este mundo no que vivimos desde distintos puntos de vista. Humanismo entendido como visión globalizadora de todo aquilo que nos serve para tratar de deixar tras de nós un mundo un pouco mellor,
máis aberto, máis lúcido, máis tolerante, máis humano, nunha palabra. Entre pontes, entre o centro e todos aqueles que con total desinterese, facendo gala da súa generosidade e da súa entrega, colaboran connosco. Repito xa para rematar, estamos orgullosos como centro de poder seguir presentando un ano máis esta revista que quere seguir vivindo entre nós como a nosa voz, a voz de todos e de todas. Aurora Marco, como moitos de vos sabedes, e non só por o que estudiamos aquí o curso pasado, sino porque polas súas aulas pasaron moitas xeracións de alumnas e alumnas na Facultade de Ciencias de Educación, ela é catedrática de Literatura e Lingua Galega, pois xa vos digo, ademais da extensísima obra de libros, ensaios, obras colectivas, edicións, etc., é unha traballadora incansable. Eu cando estive preparando todo este traballo, bueno, como pode haber xente que pode traballar tanto e tan ben e tan pouco, porque a Aurora ainda é moi xoven, evidentemente, quedalle moita vida literaria por diante. Entonces, entre os seus traballos podemos destacar libros como o Dicionario de Mulleres, que eu quise comprar, por certo, hai un par de anos estaba agotado, estou esperando ansiosamente a que saquen outra edición, non sei se vai a ser posible. Regalarei un para o centro. Pois moitísimas gracias, porque é interesantísimo, non hai tanta obra, sobre todo de investigación en Galicia, agora é precursora neste tipo de temas, e entón é interesante que podamos acceder a eles, porque se esgotan rapidamente. E como vos decía, pois libros como o Dicionario de Mulleres, tamén Mulleres e Educación en Galicia, un libro precioso, Vidas de Mestras, e entre outros moitos, como vos digo, Mulleres na guerrilla antifranquista galega, que é o libro que se estudiou o curso pasado en cuarto da ESO, e que ademais, afortunadamente, todo este traballo xa tivo un merecido recoñecemento desde hai tempo xa, entre numerosos premios, entre o que podemos destacar, por exemplo, o Premio Luis Tilbe a Investigación e Divulgación Histórica. Concretamente este premio creo Aurora que foi polo libro da muller na guerrilla antifranquista galega. E xa, sin máis preámbulo, non quero coller máis tempo, xa vos deixo as palabras de Aurora e adiante cando queiras, Aurora. Bueno, bos días ou casi boas tardes a todas e todos. Eu estou encantada de estar de novo aquí entre vos. Hai case un ano que tiven a oportunidade e a sorte de poder compartir unha sesión para a entrevista que me fixeron dúas extraordinarias e un extraordinario entrevistador. Non vou abundar no que xa se dixo sobre a revista, porque desde logo a miña impresión sobre Entre Pontes é de abraio. Realmente, hoxe, cos poucos medios con que se conta, cos tempos que vivimos, que saia unha revista como isto, é algo que dá prestixio enorme ao centro que a fai. Unha revista que é produto dun traballo cooperativo, xa se sabe que cando o traballo é cooperativo todo vai mellor na vida. Por lo tanto, parabenizar e dar as felicitacións desde logo a súa coordinadora, directora, a chefa Lorenzo, a todo o alumnado que colabora, a todo o profesorado, que, como digo, é un motivo de prestixio enorme para un centro. Eu titulei a charla de hoxe que me pediron Palabras de mulleres da oralidade a escrita. Non vos asustedes, hoxe é venres, a xente xa está medio alporizada, xa quere marchar, mas non será moi longa. Titulei esta charla Palabras de mulleres, como vos digo, porque ten moito que ver con esa entrevista e ten moito que ver co documental As Silenciadas e coa miña presenza aquí, mas antes, cando vin o contido de Entre Pontes, ao ver o traballo que se fai hoxe nas aulas, na actualidade, porque estou desde hai moitísimos anos nas aulas da universidade, dicía a chefa, ainda moi nova, pois levo nada máis e nada menos que 44 anos dando clase. E xa me queda pouco. Pero penso seguir traballando, porque comecei moi noviña.
Entón, digo que estou vinculada ás aulas universitarias e a verdade é que descoñecía un pouco, até hai 3 ou 4 anos que é o que se está a facer nas aulas de secundaria. A partir da aparición, bueno, desde que fixemos o documental As Silenciadas, tive a oportunidade de ir por moitísimos centros de secundaria, entre eles todos os centros, os institutos de Barbanza, e comprobei que o traballo de hoxe é magnífico. E que se me ocorreu para comenzar esta charla, pois, axiña veu a miña mente a diferencia, a enorme diferencia cos tempos en que eu estudei. A análise realmente non resiste comparación. Na educación primaria eu tive sorte, porque fui unha escola con miña nai, que era unha mestra formada na etapa da República, que foi un período de grandes mudanzas e de grandes avances no terreo educativo, que deixou unha fonda pegada en min, porque as mestras e os mestres que tiñan outra formación, mesmo naquela dictadura que semeñaba non ter fin, e onde tiñan que andar con moito tino co que facían, aquelas mestras e mestres, digo, souberon transmitirnos outra forma de ver o mundo. Mais dos 10 aos 17 anos asistín ao Instituto Rosalía Castro de Santiago, e eran realmente tempos moi escuros, porque estou vos a falar dos anos 1958-1965, cando cursei o bacharelato, e máis o preu, daquela ainda non había o POU. Era o pleno franquismo, con personaxes grises, cun ensino paternalista, tendencioso e mesmo inquisitorial, cun sistema educativo e formativo que se desenvolvía de costas ao mundo, de costas á realidade. Retrocedo naquel túnel do tempo e lembro con verdadeiro espanto as clases de algunhas materias como a formación del espírito nacional, chamábase así, que vin durante 6 anos seguidos, unha profesora déspota que nos trataba, non a todas, porque había clases, con desprezo. Que entraba naquela aula que agora estou visualizando, non moi grande, onde estábamos amoreadas de 70 a 80 persoas, e en pleno inverno mandaba abrir as fiestras e pronunciaba frases como esta, e é textual: niñas, aquí huele mal, abrid las ventanas, que máis vale morir de frío que non de veneno. De inmediato, sen darnos tempo a abrir a libreta, comenzaba con o mesmo redondo ou coas banderas al viento, con leccións de política, en definitiva, claro é, da súa política, porque era da falanxe. Os mesmos anos cursamos outra asignatura que se chamaba Labores del Hogar, en quinto de bacharelato. Daquela tocaba facer roupas de bebés, xubóns, faldóns, puchos, pero en papel pinocho, sabedes como é o papel pinocho, que axiña rompe, e reversibles, brancos por fora, e azuis ou rosas por dentro para manter os estereotipos masculino e feminino. Aquilo era un verdadeiro suplicio para rapazas de 14 e 15 anos, porque se por casualidade rachaba un pouquiño o papel, tiñamos que repetilo. Logo estaba a educación física que facíamos en falda e con bombachos que chegaban até os xeonllos. Claro, non se podían ver as pernas entre mozas. E logo viña a religión. Niñas, no os fiéis de los hombres, que son unos lobos disfrazados de corderos. Para variar, isto é textual, para variar baixábamos por veces á capela e daquela viña a ladaíña: mi corredor es un sagrario e Jesús tiene la llave. Do profesorado de outras materias non teño estas lembranzas tan negativas, mas hoxe, co paso dos anos, está perdido na memoria, e é como a fotografía que contemplas nun álbum sen inmutaje. Só dúas excepcións, naquel ermo, naquel deserto. A de dous profesores, Antón Fraguas e sobre todo Gonzalo Anaya Santos, o meu profesor de filosofía. A memoria sempre é selectiva. Por iso na miña retina só quedaron fixados con pegada perdurável ambos os dous. Entrar nas súas aulas era como debruzarse nun oasis de agua cristalina e saudável, pois naquel tempo andábamos sedentas. Foi, xa vos decatades, un ensino autoritario, silencio nas aulas, só o mestre ou mestra ten a palabra. Ensino hermético, nada existía fora da aula e do libro de texto. As verdades e os coñecementos eran administrados e vixiados polas autoridades eclesiásticas e políticas. É un ensino dogmático, era un ensino adoutrinador mediante os dogmas, lingua, religión e patria nación estado. Ben, se rememorei rapidamente aquela etapa que podedes comparar coa que hoxe vivides, é justamente
para que vexades que sodes afortunadas, que sodes afortunados, porque aprendedes en liberdade. A liberdade é a maior riqueza que temos. Adquirides os coñecementos de cada materia, afianzades os dereitos humanos como valores comuns dunha sociedade plural e preparanvos para o exercicio da cidadanía democrática. E coa educación en valores ten moito que ver a miña presenza aquí, sobre todo coa educación para a igualdade, a non discriminación entre homes e mulleres e coa educación para a paz. Entre os obxectivos da educación secundaria hai un que quero lembrar. O obxectivo coñecer, valorar e respectar os aspectos básicos da cultura e a historia propia. Coñecer mulleres e homes que realizaron achegas importantes á cultura e á sociedade. E no currículum de cuarto de ESO hai un tema que versa sobre as transformacións na España do século XX, a Segunda República, a Guerra Civil e a represión en Galicia e o franquismo. Por lo tanto, a miña presenza neste centro hai case un ano para a entrevista que me fixeron Cintia Martínez, Nerea Rivadulla e Ramón Rudiño está directamente relacionada con este tema do currículum e con ese obxectivo que acabo de lembrar. Por iso, deixo xa este preámbulo introductorio para centrarme na importancia de recuperar unha parte da nosa historia a través das voces femininas, dos testemunhos das mulleres. E como son profesora de didáctica da lingua e literatura galega que traballo desde hai moito tempo de forma interdisciplinar, voume referir nesta intervención, xa vos lo dixen, ás palabras de mulleres, da oralidade á escrita. Durante moito tempo, que sempre me seca a boca, dicía que durante moito tempo falaron por nós. Fomos mulleres faladas e escritas. Rachar con ese estereotipo de muller silenciosa que nos transmitiu a tradición é un exercicio moi saudable. Ese modelo ideal de mulleres caladas, silenciosas, chegounos de mil maneiras, chegounos de forma redundante, a través de textos literarios, por exemplo, e inclusive a través daqueles antigos tratados de urbanidade que contiñan regras para as mulleres. Fixádevos o que escribía un tal Fernando Bertrán de Lis nun libro titulado Reglas de urbanidade para uso de las señoritas, no século XIX. Pregunta: ¿qué reglas debe seguir una mujer a la hora de la conversación? Respuesta: medir las palabras antes de hablar. El silencio y la modestia son, por lo general, las cualidades más apreciables en una mujer y contribuyen a hacerla más hermosa. Pregunta: ¿por qué razón? Respuesta: porque el silencio es el adorno de las mujeres. Pregunta: ¿deben las mujeres concurrir a las tertulias? Respuesta: solo si van acompañadas de los padres. Felizmente, desde a antigüedade, houbo mulleres que non quixeron estes adornos, sobre todo ao seren impostos como regras a seguir, porque moitas das nosas antepasadas quixeron ser mulleres falantes, escribentes, e non só mulleres faladas e escritas. E iso é o que facemos agora, se queremos, porque non nos gusta ser hóspedes do silencio. Non queremos ser modestas, queremos contar as nosas historias de vida ou as de outras persoas. Queremos compor versos, escribir novelas, ensaios, contos. Queremos dar os nosos testemunhos cando nos lo solicitan, as nosas opinións. E como as nosas antepasadas, buscamos prácticas, buscamos discursos con autoridade feminina, porque confiamos na nosa voz, porque nos decatamos de que temos que pôr o acento no que vemos en nós mesmas e na nosa contorna. Hoxe sabemos, porque as numerosas investigacións que foron aparecendo así o poñen de manifesto, que os coñecementos das mulleres, o seu saber, as súas creacións ao longo dos séculos tiveron problemas de transmisión e visibilidade. Mais tamén sabemos que as mulleres tomaron a palabra, usaron a liberdade de pensar, de falar, de escribir. Buscaron autoridade e palabras para crear, e convertéronse en autoras, en creadoras, en transmisoras. Todo isto sen pretender en absoluto ignorar as hostilidades e obstáculos con que toparon para seren silenciadas. Pensade, por exemplo, nas creadoras autónomas de literatura popular,
Pois a existencia resulta innegável, como xa puxo de manifesto Carolina Micaelis de Vasconcelos, que en 1904 recopilou en 2 volumes as cantigas de amigo medievais. No Cancioneiro de Axuda, aquela filóloga alemá portuguesa sostiña a hipótese da autoría feminina das cantigas de amigo e tiña a intención de publicar inclusive o que ela denominaba o libro das donas ou doncelas. Para mí non fai Aurora, falta. tes que disculpar, No, estamos sin vasos. nada, para mí non fai falta vaso, para nada, que va, por rica que está así. Para nada. Dicía que Carolina Micaelis de Vasconcelos tiña a intención de publicar un libro, unha recopilación que se chamaba O libro das donas ou doncellas, que contería as cantigas de amigo dispersas polos outros cancioneiros. Pero a súa morte, acontecida en 1925, imposibilitou levar a termo aquel proxecto. Pero unha destas mulleres de extracción popular, cunha interesante faceta creativa, foi Nicolasa Añón Paz, nacida aquí moi pertiño de aquí, irmá, como sabedes, do poeta Francisco Añón. E cando digo moi pertiño de aquí, nunha aldea da Serra de Outes que se chama Boel. Pois ben, aquela muller compuña literatura popular e sabemos da súa existencia grazas á crónica que fixo un escritor nollés chamado Lisardo Barreiro. Lisardo Barreiro, en 1885, publicou un libro que se chama Esbozos e siluetas de un viaje por Galicia. Nunha das crónicas fala de Nicolasa Añón Paz. El foi na visitar a aldea de Boel. Naquel momento, Nicolasa Añón tiña 76 anos e cando Lisardo Barreiro chegou á súa casa, ela estaba labrando. Barreiro dinos que quedou admirado da sublimación que o idioma experimentaba nas súas frases, cando ela falaba. E di concretamente, facíase máis rítmico, máis suave, máis original que o que se falaba noutras partes. Cando lle preguntou a Nicolasa Añón polos seus versos, a poeta confesoulle, non valen nada, e díxolle que os facía como que non quer a cousa mentres debullaba no millo ou a comeraba nas vacas. E despois gardábaos na memoria. Foi xustamente por guardar na memoria aquelas composicións, porque ela era analfabeta, non sabía escribir, por guardalos na memoria, transmitiullos a Lisardo Barreiro e Lisardo Barreiro incorporounos a aquel libro. E por iso coñecemos a existencia desta poeta. Dicía hai un momento que queremos ser mulleres que falan, mulleres que escriben, e non mulleres faladas e escritas. Así o quixo tamén Exeria, no século IV, e paso á actividade escrita, a galega que alcanzou grande sona pola súa viaxe a Terra Santa, que deixou relatada nun libro que se chama Itinerarium, onde traslada as súas experiencias, todo o que viu, escrito nun estilo narrativo epistolar, que fai da súa obra o primeiro relato de viaxes a Oriente procedente dunha escritora galega. E por dar algún salto no tempo, podemos lembrar a Isabel de Castro e Andrade, nacida en Pontedeume, no século XVI, unha poeta en galego e castelán de produción bastante extensa, e cuxa obra estaba nun manuscrito que se perdeu, un manuscrito de verso que estaba na Biblioteca Nacional e hoxe perdido. Xa no século XIX, por seguir avanzando, moitas mulleres publicaron as súas creacións en xornais e revistas, ou en libros, as menos. Outras, con vocación e aptitudes, abandonaron a escrita, practicárona en segredo, sen dar a luz a súa produción, que en ocasións permaneceu inédita durante moitos anos, conservada nas bibliotecas familiares. Agacharon a súa condición feminina baixo pseudónimos masculinos ou queimaron os seus escritos, porque estaban marcadas polo ambiente que se respiraba ao seu redor, que non era en absoluto favorável. Lendo prensa daquela época, aparecían así definidas: bacharelas necias e insufríveis, pedagogos masculino con saia, ratos de biblioteca.
A prensa da época recolleu este estado de opinión tan crítico. Para elas só querían unha educación de adorno, un verniz, non actividades de tipo intelectual, porque o que prevalecía era a ideoloxía da domesticidade. Ao falar do que debían aprender as mulleres, o señor Molins dicía en 1873: leer de corrido en el Catón Cristiano, en el Amigo de los Niños, y aún en los avisos de Santa Teresa o en la Perfecta Casada de Fray Luis de León. En cuanto a geografía, ya saben que Inglaterra está lejos y que se va por mar, que de ahí vienen las buenas agujas y las planchas de patente, que Francia es la tierra de las modas bonitas y de los libros malos. Son opinións que expuñan diferentes articulistas, un día sí e outro tamén, desde as páxinas dos xornais ou en libros. Iso de que as mulleres compuxesen romances, sonetos, cuartetas ou verso libre non agradaba a amplos sectores da sociedade decimonónica, e moito menos se dedicaban a escribir obras de ficción ou pezas dramáticas. E mesmo escribindo poesía, que era o xénero que máis soportaban, mirade o que lle pasou á escritora Juana Teresa Juega, unha muller nacida en Laxe en 1885 que morreu en Melide en 1979. Aquela muller comezou a colaborar na prensa aos 19 anos e tiña un libro de versos preparado para dar ao prelo titulado Alma que llora. O anuncio da súa aparición foi a causa de que o seu mozo, contrariado, en un rapto de loucura, disparase contra ela o 5 de marzo de 1908, deixando-a ferida, e a seguir el suicidouse. As aficións literarias da escritora non eran do seu agrado, e xa lle aconsellara que se deixase de compor silvas, sonetos e romances, temeroso de ser obxecto de bromas. Aquel acontecimento marcou o futuro da escritora, que vería truncada unha trayectoria literaria tal vez prometedora, e a partir daquel momento cultivou a poesía de xeito circunstancial. Foi longa, moi longa, a loita das nosas antepasadas, a loita que protagonizaron as nosas devanceiras para conseguir seren recoñecidas pola súa produción. Houberon de saltar por riba de barreiras de chumbo que obstaculizaban o paso debido aos condicionamentos sociais cos que se tiveron que enfrontar. De aí a nosa débeda simbólica coas que nos precederon, mulleres que deixaron un ronsel que foi para as continuadoras búsola orientadora naquela procelosa navegación. Aínda que pase niño, as cousas foron mudando. Poetas, narradoras, dramaturgas, ensayistas, investigadoras en diferentes campos, científicas, publicistas, traductoras, falan e escriben. Falamos e escribimos. Falades e escribides. Foi máis tardío o xénero memorialístico, e así enlazo co que fixemos o ano pasado e co libro das guerrilleiras. Digo que foi máis tardío o xénero memorialístico, excepción feita dun libro que se publicou en 1940 en México, que se chama Éxodo, da galego-cubana Silvia Mistral. Ata chegar á década de 1980, máis ou menos, apenas houbo textos destas características de autoría feminina, refírome. Na actualidade, dispomos dun bo monllo de textos memorialísticos, a maioría referidos á memoria histórica. Textos de grande interese, a través dos cales recuperamos as voces da memoria democrática. República, guerra, franquismo, resistencia antifranquista. Chegaron tamén até nós a través das voces femininas. E a través diso chegou a subxectividade feminina, o sentir feminino, e son textos que poñen en valor identidades agachadas, identidades nosas. Falar en primeira persoa é moi importante. A utilización deste eu feminino é un medio de autorrepresentármonos, de mostrar o noso mundo social propio, de recoñecermos os nosos sinais de identidade e de establecer un diálogo eu-ti
un intercambio en igualdade sen renunciar a nós mesmas nin anular o outro. Os textos memorialísticos de autoría feminina abranxen un amplo abano de testemunhos sobre a experiencia da represión franquista e están presentados en formas diversas: memorias, diarios, cartas, novela testemunho, ou ben se presentan a través de entrevistas ou de documentais autobiográficos. Nestas dúas modalidades últimas, a entrevista e o documental autobiográfico, entran os traballos de memoria histórica que veño realizando desde hai bastantes anos, tamén por esta zona do Barbanza. E quería contarvos só unha breve historia que recollín hai 7 anos nesta zona, que reflicten ben o papel que xogaron as mulleres. En Noia é coñecida a historia de Francisco Martínez Agra, Paco o Bolo, era máis coñecido como Paco o Bolo, membro de Izquierda Republicana e concelleiro electo por este partido en marzo de 1936. Foi tenente de alcalde e alcalde accidental durante uns días tras a marcha do alcalde titular Severino Siso. Este home, Paco o Bolo, andou fuxido arredor de 4 anos. Estou certa que é menos coñecida ou prácticamente descoñecida a axuda que lle prestaron algunhas mulleres. O 31 de agosto do 36, despois dunha xornada familiar no Couto, onde vivían os pais e onde el andaba medio agachado, quixo baixar á súa casa de Noia para estar coa familia. Por un chivatazo, presentáronse os falanxistas, aporreando a porta cos fuxís ás 2 da mañá na casa da Rúa da Pescadería. Como non lle abriron, foron pola casa do lado, unha casa que lle chamaban a casa das escalfurradas. Aquí en Noia hai moitos alcumes, é unha vila onde hai moitísimos alcumes. Pois ben, aquela casa das escalfurradas tiña unha fiestra que daba ao tellado da casa do Bolo. Mais os falanxistas non se atreveron a entrar por ali por se estaba armado como realmente estaba. Baixaron de novo e volveron petar na súa casa. Foi nese mesmo momento cando unha pesca chamada Teresa Amarrieira comezou a tocar o corno. Era a forma de convocar a xente para mercar o peixe, alegando diante dos falanxistas que a mandaron calar que tocaba o corno para vender o peixe do seu home. Non había tal peixe, por suposto. Ela trataba de reunir a xente para que visen o que estaba a suceder. E así comezaron a acudir outras pescas e os falanxistas non tiveron máis remedio que marchar. Ese día íase celebrar un funeral en San Martiño por Carlos Sotelo. Mentres eso acontecía, uns mariñeiros trasladaron a Paco do Bolo, a un barco e levárono ao lugar de Fontiñas, detrás de San Lázaro. Unha xornaleira da casa dos pais, Josefa Sueiro Pena, que era máis coñecida como Pepa a Chía, que era natural dunha aldea que se chamaba Busto, parroquia de Corsón, aí na zona da Picota. Aquela muller, Josefa Sueiro tamén, o seu home, Ramón Castro Trillo, tamén andaba escapado. E entón, ela, Pepa a Chía, levounos á casa da nai, naquela aldea da Picota. Marcharon andando, cruzaron o río perto da fábrica das gaseosas, por donde era máis chan, e chegaron pola beira até a Xílgara. Como por ali estaba patrullando a Garda Civil, tiveron que meterse no río e estiveron agachados, respirando ás veces por unha pequena cana durante 2 ou 3 horas. Paco o Bolo, Pepa a Chía e o seu home Ramón Castro Trillo. Despois, andando polos montes, chegaron finalmente á casa da Picota, onde vivía a nai de Pepa a Chía, e ali estivo Paco o Bolo agachado. Son historias protagonizadas por mulleres que non se contan e que nos chegan a través de fontes orais. E xustamente as miñas informantes tamén foron 2 mulleres. Tamén entran dentro destes traballos de memoria histórica as miñas investigacións sobre as guerrilleiras, sobre o libro das guerrilleiras. Foi o motivo polo que estiven aquí o ano pasado. Mulleres esquecidas, mulleres invisíveis, inexistentes para os ollos da historia tradicional. E entra así mesmo o documental As Silenciadas, que creo que tivestes ocasión de ver
en novembro de 2012 que estivo aí no Liceo, non sei se que curso sería, no Liceo, para con motivo do día 25 de novembro da non violencia contra as mulleres, pasou por todos os institutos do Barbanzas. Un documental que fixen como o fillo Pablo Cés e como o home Xosé Luis Cés. Para elas só houbo silencio e esquecemento, e non son na longa noite de pedra do franquismo. Elas que foron un exemplo de entrega, de forza, de dignidade, de solidariedade, de coraxe, non podían seguir na invisibilidade. A amnesia, sabémolo ben, é un elemento perturbador para a recuperación da verdade. Cumpría reconstruir o seu activismo político porque a desmemoria nunca foi boa compañeira de viaxe. Como di Juana Salaver no prólogo de Hijas de la Ira, lembrar é un acto de xustiza e un deber democrático. E non se trata de remexer no pasado nen de reavivar os odios como din moitos. Non, trátase de recoñecer e de coñecer o que pasou naquela época para que non se volva a repetir. De aí falamos da educación para a paz. Só facía falta armarse de paciencia e dedicarse case 4 ou 5 anos a percorrer aldeas e vilas, a buscar testemunhos de mulleres e a buscar historias de vida. Porque estaban aí, ben agachadas nos recantos da memoria. Porque as mulleres sempre foron gardadoras de palabras. Só había que recuperar aquelas historias para transmitilas. Pensando sobre todo en vos, nas novas xeracións, que descoñecedes parte ou todo dese pasado e grazas ao profesorado que tendes, que vos fala destas cuestións, e logo actividades complementarias como esta podedes coñecer esa historia. Para entrar nesa intrahistoria da guerrilla galega, para dar voz a tantas silenciadas, foi imprescindible acudir a fontes orais, unha técnica de investigación que permite unha aproximación á realidade de grupos sociais situados fora das esferas do poder. Porque non só a resistencia heroica masculina que recollen as fontes documentais clásicas están na base da oposición deste movimento ao franquismo. Hai que atender tamén esa parte máis privada, o eixo invisível do acontecemento histórico. As mulleres, ausente das fontes escritas. Un poeta ao que admiro moito, o Noyés Avilés de Taramancos, a quen dediquei unha extensa biografía o ano 2003, cando lle dedicaron as letras galegas, e con isto finalizo, e vos diredes, que maravilla, menos mal, xa era hora, estaredes pensando algunha persona que está por aí rebulindo. Pois ben, dicía que un poeta o que admiro, Avilés de Taramancos, escribiu un artigo nun número especial do San Marcos 88, que apareceu no xornal Barbanza, un xornal que estivo aquí, tivo 2 ou 3 anos de vida, nese artigo que se chamaba Creación literaria e compromiso social, onde reflexiona sobre o papel do escritor, deixou escrita esta frase: temos que ir abrindo cos cóvados o espazo arealado, como andamos agora así un pouco, non? Dando cos cóvados. Ben, así é. E moito máis nos tempos que corren, porque non estamos illados en torres de marfil, de almací, coas nosas palabras, coa nosa pluma, coas nosas accións, cos nosos traballos. As mulleres e os homes temos que ser, somos, voces a ecoar nas prazas. Abrimos portas e fiestras para berrar, para cantar, para denunciar, para amar, para navegar. E abrimos tamén portas e fiestras para voar, por acudir á imaxe dunha escritora e filósofa fundamental no pensamento contemporáneo, Hélène Cixous, que deixou escrito: voar é o xesto propio das mulleres, que aprendemos 1000 maneiras de pôr en práctica esta arte e as súas variadas técnicas, atopando, cando o desexamos, pasadizos angostos, segredos, entrecruzados. Xoana Torres, que sabedes que é unha poeta galega, unha poeta a quen eu admiro moito, ten un verso esclarecedor que enlaza con esta idea de Hélène Cixous. Este verso de Xoana Torres é: liberdade e bo son a mesma palabra.
tamén cooperamos, homes e mulleres, no traballo comunal, ao igual que facían na aldea de Taramancos nos traballos agrícolas, cando Avilés era un neno. E facémolo con entrega, con ilusión e con paixón. Comecei falando de liberdade, pecho o círculo falando tamén de liberdade. Continuade neste fermoso e instructivo traballo cooperativo de Entre Pontes e facedeo con entrega, con ilusión e con paixón, se a LOMCE non vos impide. Moi ben. Pois agora, gracias Aurora, que un proceso de escutarse. Agora vamos a facer entrega, Aurora e María José, vamos a facer entrega de, bueno, hai outra Nerea por aí, que é un agasallo para Aurora. Así. Ben amarradinho, sí. Sí. Ai, que bonito. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Antes de rematar, digo, vamos a hacer entrega. Vamos a facer entrega ás persoas que participastedes. Levades un exemplar e o certificado do centro de haber publicado na revista, porque, bueno, para becas e outras cuestións vos poden facer falta no futuro. Entón, levades unha fotocopia en cor do vosso traballo, cada un leva unha fotocopia do seu traballo, levades o certificado do centro e un exemplar da revista. Entonces, Aurora e María José van a facer entrega e eu vou chamando. Alba Vila Fernández. Ana Blanco, Ana Romero García. Sara Mato González. Cintia Martínez Lorenzo. Ramón Rudiño Agrafón. Natalia Fillo Aguado. Aurora Paradela Martínez. Laura, pues me imagino que Blanca Lorenzo Brantúas tampouco, a pesar de que lle demos o recado, bueno, porque elas son de cuarto, aquí está a bacharelato, pero de todas formas sí que mandamos recado a través dos tutores, pero bueno, logo nos damos, yo entregamos. E Marina Martínez Cermo, acho que non, porque efectivamente é de cuarto tamén, entonces deixámola aí. María Sacido Gosende, recolle. Nerea Rivadulla Somoza. E por último vamos a facer entrega do certificado a Olga Iglesias Fraga, que é unha colaboradora especial do número 4 de Entre Pontes. Olga, des aquí a
exalumna, non é? Non é exalumna do noso instituto. Jesús, que é o coordinador da biblioteca, me parece que ten algo para agora. Así da gusto, mira, con tanto cariño como estades.